Que tal, como están? Benvidos a un novo preguntoiro. Hoxe na nosa entrevista ímonos a chegar á Catedral, acompáñanos, xa estivo aquí varias veces, pero hoxe volve visitarnos o deán Segundo Pérez. Imos comentar con el diversas cuestións que teñen que ver co Templo Compostelán. Deán, benvido unha vez máis, moi boas. Moi boas, encantado de verte de novo. Xa facía un tempiño que non nos víamos por aquí, así que estábamos agardando. Por culpa miña, porque sempre teño que decir que... Ten unha axenda apretada. Claro, sí. Temos que dicir que neste 2017 comezou vostede en xaneiro mesmo un novo mandato como deán da Catedral. Foi reelixido en decembro, cando se produciu ese novo nomeamento. Quería preguntarlle así para comezar un pouco que balance fai de todo o tempo de experiencia que leva como deán? Que valoraría vostede máis? Hai como unha doble evaluación. Eu penso que a dimensión pastoral da Catedral, sabe que Juan XXIII, o santo, San Juan XXIII, visitou esta Catedral no ano 54 e chamoulle a Catedral do Mundo. Certamente, ese aspecto pastoral de acollida aos peregrinos, de traballo pastoral mesmo dentro da Catedral, pois de peregrinacións por grupos, pois de confesión, etc. Eu penso que é un aspecto moi... para un sacerdote ideal, no sentido de que realmente encontraste con xente do mundo inteiro, que conta experiencias, que trae realmente vida, non? Vida non só espiritual, senón tamén vida para a cidade, para todo. Desde o punto de vista do goberno e das cousas, bueno, aí hai máis difíciles, porque hai que tomar decisións que hai xente que non lle favorecen, e supoño que se usted lle pregunta a algunha xente, pois dirá que a miña actitud que non é positiva no sentido de que ao mellor son tajante ou que... Pero teña por seguro que eu, desde logo, non teño preferencias por naide. Eu son unha persona que leva aquí moitos anos, pero os que me coñecen de cerca saben que eu son libre. E entón pode haber incluso xente que me ataca e que incluso se manifesta nos periódicos e tal, dicindo que claro, que a miña actitud que é tajante, cortante e tal. Claro, eu por discreción cala a boca, pero hai persoas que se eu falara terían que calarse a boca moito. Entón ese aspecto non é agradable. Ese aspecto non é agradable. Despois, usted nos ve todo o mundo e tal, que realmente foronse dando cambios e foronse facendo cousas, por exemplo, a máis visible son as obras, etc., porque, aínda que a que a leva máis directamente é o director da Fundación, don Daniel Lorenzo, pero eu tamén nese aspecto penso que a cidade ben o percibe, e a cidade sabe que esa Catedral do Mundo é unha referencia para esta ciudad que é ineludible, non? Entón, eu creo que o balance meu é positivo. E a reelección, hai xente que lle parece que... A mí eu non tiña... Eu agradezcolle moito aos meus compañeiros, aos canónigos, que me elixiron con unha amplitud grande, etc. Eu sí etoulles agradecido, pero eu non tiña interés, no sentido que eu dediqueime sempre ao estudio, dediquei a publicar e cousas desas. Entón, agora xa non, pero ao principio tiña a sensación de que non facía nada, que estaba perdendo o tempo. Eu penso que o tempo non se perde nunca, e desde logo, este espacio, nesta cidade, con unha historia concreta, é un espacio apasionante na vida dunha persona. E ao final aí, dicía vostede que lle parecía que perdía o tempo, pero o certo que hai moitas cousas das que ocuparse, como decíamos antes, vostede ten unha axenda moi apretada, sempre está atendendo diversas cuestións, non? Sempre, claro, sí, a xente, mire, por exemplo, antes de chegar aquí xunto de usted, a último que recibín un señor, máis unha señora franceses, que me parece unha suxerencia fenomenal, xa teñen moito feito. É unha especie de explicación de documental, escrita e gravada en documental, non? Do impacto dos mosteiros de Europa na cultura europea e tamén no Camiño de Santiago. Entón, é como unha especie de recreación espiritual e cultural
do Camiño desde esa perspectiva. Pareceume sumamente suxerente. Aquí gravarán en torno ao 28 de junio, unha cousa así. Pareceume pois unha cousa moi interesante. Outros que recibín antes, un momento antes, pois foi os curas do Milladoiro, porque aí acaba de facerse un albergue que se vai inaugurar o día de marzo, e tamén o arreglo dunha capilla, hai xa unha que está funcionando, que están moi ben pensado o tema da acollida, e agora, pois, con este aspecto do albergue, eu penso que é como esa última etapa do camiño inglés, e francamente está moi ben enfocado. Un pouco antes tuve en reunión co administrador da catedral, que nos visitou hai pouco tamén, por certo. Sí. E un pouco antes, é dicir que aquí é toda a mañá, todo seguido, non? Un pouco antes recibín pois unhas mulleres que colaboran na oración que hai pola noite, e aínda que empezará para abril, pero as cousas hai que ir amañando. É dicir, que como ves, son cousas moi dispares, E despois, tamén recibín un matrimonio de Mallorca que viñan a saludarme de parte de Jaume, un cura de Mallorca, que trae aquí, como se chama? Presos, trae grupos, dous grupos cada vez ao ano, cada uns grupos, que é unha experiencia interesantísima, non? E entonces, por eso, mire, é unha serie de cousas que antes xa recibín tamén a unha das persoas que leva o tema da acollida cristiana, e porque acaban de salir acaban de salir as actas do congreso que tivemos últimamente de acollida cristiana no Camiño, que resultou moi ben, e xa veu o libro de actas que acaba de sair. Pois como ben dicía vostede, cousas moi dispares, reunións de moi diversos tipos. Quería preguntarlle, como non podía ser de outra forma, por ese ano santo extraordinario que se celebrou durante o 2016, convocado polo Papa, o ano da misericordia, como se deu en chamar. Houbo moitísimos peregrinos que aproveitaron para vir a Santiago, abriuse de maneira extraordinaria a Porta Santa fora dun ano xacobeo compostelán. Como viviron vostedes dende a catedral? Bueno, eu penso que foi como unha especie de clamor ao que o señor arcebispo pois fixo caso, e efectivamente, eu creo que anda sobre un 12% máis de peregrinos, pero eu sendo franco, vendo a evolución destos anos que eu levo aquí, todos os anos foron a máis. Entón, sí, máis, pero eu non sei se realmente foron moitos máis dos que serían se non se abrira a Porta Santa. A min pareceme que sí, o que influeu moito nos peregrinos que viñeron foi a actitud, a palabra, o estilo propio do Papa Francisco. Porque, dese conta que, claro, non facía falta vir aquí para ganar o xubileo da misericordia, porque houve en todas as diócesis do mundo, algunhas diócesis incluso máis que unha iglesia, non? Entón, eu creo que, en ese sentido, o que fixo realmente un reclamo é unha toma de conciencia por parte deste ano da misericordia é a persona do Papa. Eu digo que eu levo moitos anos de profesor de penitencia, eu creo que 42 ou por aí xa, desde o principio de ser profesor. E claro, eu como estudiei iso, pois durante moito tempo, durante moitos anos, pois publicáronse documentos, houve sínodos sobre a penitencia, houve fixos moita cousa, por esa crisis na que entrou o sacramento da penitencia, pois nos últimos decenios, sobre todo en Europa. Eu digo, solo decir, que eu creo que fixo máis pola renovación e pola celebración do sacramento da penitencia este Papa que todos os documentos desde hai 50 anos. Porque eu creo que chegou ao corazón da xente e mostrou que o camiño da misericordia, do perdón, do sentirse amado e perdonado, iso é o máis importante que ten a persona humana. E, sobre todo, acoller a persona humana tal como é, na súa situación concreta,
que sinta a forza da palabra, pero non só eso, que sinta que verdadeiramente un é máis plenamente humano, plenamente home, cando perdona e recibe perdón, cando é misericordioso de verdade. E viron vostedes finalmente positivo que se abrira esa Porta Santa? Porque é certo que cando o Papa convocou este ano extraordinario da Misericordia, aínda houve un proceso para pensar se abría esa Porta Santa. Unha vez que xa se abriu e xa está pechada de novo, como valoran vostedes? Foi positivo? Eu creo que foi moi positivo, pero xa lle digo, foi moi positivo, pero non esa avalancha que habría, porque, por exemplo, xa o veremos dentro dun ano. Dentro dun ano, pois, eu penso que vai aumentar máis, aunque hai unha circunstancia especial, e é que este ano fai 100 anos das aparicións da Virxe de Fátima. Entón, hai moitos grupos de peregrinos que piden misas, que piden cousas prácticamente que están as agendas cheas, e tamén, pois, da América e de moitos sitios, é claro, é evidente que esta xente que non ten o sentido noso das distancias, eu creo que vai ser un momento moi importante en cuanto que farán o xiro de Fátima, Lourdes e Santiago. Non solamente temos nosotros nos calendarios, senón que algún hosteleiro xa me dixe a min que tiñan moitas peticións e dice, vese claramente que son para facer pois esa ruta. Por iso que o ano que ven eu penso que vai aumentar xa de por sí, pero este feito das aparicións da Virxe de Fátima vai ser tamén un reclamo máis. Sempre falamos moito de que, como estamos dicindo, cada vez veñen máis peregrinos, cada vez a catedral énchese máis de xente e cada vez pensase máis en establecer unha orde para que non afecte tanto o templo, non? Non sei un pouco se siguen nesa liña de ordear un pouco as visitas. Bueno, orden xa houbo, non? Claro, mire, iso por unha parte é necesario, pola seguridade e por todo, é necesario crear un orden, un espacio, porque o aforo é pequeno, a catedral non é grande, é pequeno, e claro, iso conleva dificultades, pero non nos queda máis remedio, e iso non depende do cabildo, é dicir, iso depende da empresa de seguridade, que ten todo calculado, Claro, eu non sei que se podrá facer, non sei se habrá eles están estudiando, se habrá algunha cousa nova neste sentido, pero é realmente preocupante, porque nosotros na catedral podemos organizar e facer e tal, pero, sin embargo, nas plazas que rodean a catedral non son da catedral, porque moita xente di, bueno, por que non o fan na Quintana, por que fan? Nosotros, e iso foi a negociación que fixeron na desamortización no 1830 e tantos, pois nosotros fora da catedral non temos propiedade ninguna, de tal maneira que iso depende do Concello. É dicir, que nosotros non podemos facer fora da catedral ningunha cousa. Eu a veces falei no cabildo, pois de pedir a autorización para que nunha plaza ou nunha porta ou nun sitio desos que se puidera poñer unha pantalla e polo menos ver desde fora e poder ver o botafumeiro, que moita xente pois é o que quere e tal. Entón, claro, estes temas son como moi necesarios plantealos, pero facemos o que podemos, e desde logo sempre con boa voluntade e con querer facer un servicio o mellor que poidamos pois aos peregrinos. Pois moitas veces vemos moitas colas para entrar na catedral. Iso si, antes tamén se xuntaban as colas para entrar por Praterías, pola porta de Praterías, coas colas que ian á oficina do peregrino, na Rúa do Vilar. Agora isto, a oficina do peregrino xa se trasladou a ese centro de acollida internacional ao peregrino que está na Rúa Carretas. Leva un ano máis ou menos funcionando, inaugurábase a finais de 2015, poñase en funcionamento, podemos dicir, durante o 2016. Como está a funcionar? Están satisfeitos con este centro? Bueno, moito, é dicir, moi satisfeitos porque realmente temos uns espacios enormes e hai como non só espacios, senón ámbitos para poder dialogar entre os peregrinos. Ahora mesmo acaban de rematar as obras para os peregrinos que se acollen en distintas lenguas. Entonces hai uns seminarios onde se van poder acoller,
Despois hai unha capilla que está magníficamente restaurada, onde hai oración pola mañá, oración por la tarde, e despois tamén para reunirse grupos que o agradecen moito. É dicir, eu creo que así foi un gran acerto, e tamén é de agradecer pois a Xunta de Galicia, o presidente, a don Alberto Núñez Feijóo, porque a veces hai cousas que un vai falar delas, bueno, sí, é moi interesante e tal, pero despois, sin embargo, eu penso que tanto a directora da Axencia de Turismo de Galicia, Ana Castro, como o presidente, desde un primeiro momento que se lles planteou porque era necesaria e tal, vírono e apoiárono e estuveron pendientes, que eu creo que tamén é de xusticia, pois, é de xusticia reconocelo, non? E despois, aí nese espacio, hai outras cousas, e tamén hai un punto de información turística que é da Xunta de Galicia. E logo tamén se creou na Universidade e a Catedral e a Axencia de Turismo de Galicia unha cátedra de estudios xacobeos, que a cátedra de estudios xacobeos é do Camiño, que está se poñendo en actividade e que realmente eu penso que é algo que faltaba. E ao mesmo tempo, pois, tamén cedemos uns espacios con biblioteca, con unhas salas, con despachos, que é unha maravilla, e desde logo a restauración que se fixo, pois, é estupenda, non? Estupenda. Despois aí, nesas cousas, aí houve a axuda, certamente, da Xunta, dos fondos FEDER e tal, pero aí tamén tuvemos que poñernos outros, e entón ainda algunhas cousas que están pendientes, porque a nosa solvencia non é a solvencia das institucións públicas, nem moito menos. Pero eu, francamente, penso que é un fito neste acontecemento, e eu penso que tamén é un beneficio para a cidade e para unha imaxen universal, porque peregrinos chegan do mundo inteiro. Hai que atendelos ben, non? Hai que atendelos e acollelos e tal. E aí, pois, hai xente para iso, hai voluntarios. Mira que fai 4 anos non tiñamos ningún solo voluntario cristiano, da acollida cristiana, que se prestara a colaborar aí, e agora, nestes 4 anos, sube de 500, de maneira que temos xente moi maja, xente moi boa, moi comprometida, moi cristiana. O que sí hai que poñer un pequeno reparo é que a maioría dos voluntarios son estranxeiros. É xente con peso prejubilado, xente con carreiras, xente tal. Os españoles, poucos. Pero hai unha alegría, Cai, o ano pasado, eu parece-me que houve 3, sí, me parece. E xa hai apuntados uns cuantos compostelanos, Así que, esa é unha noticia para mí moi positiva, porque me alegro. E a ese propósito, claro, hai compostelanos e compostelanas que protestan, porque din que, claro, non deixan ver ali, os de seguridade non deixan pasar, etc. Claro, eso teñen que entender que non pode ser. Pero eu xa, a ver cando, pero vamos a facer un par de días de portas abertas para que todo o mundo poida visitar aquilo, porque a xente ten moita curiosidade por ver, que me parece lóxico, non? Pero vamos a facer 2 días de portas abertas e despois que teñen que entender que non pode ser, é dicir, ali non se pode hacer para un lado e outro para outro, non pode ser. Hai que ter un control. Hai que ter un control, e de feito, pois hai, da mesma empresa de seguridade da Catedral, pois hai habitualmente 2 ou 3 personas que están ali nas portas, no control e tal. Claro, ojalá poidéramos, pois, que poder entrar todos e pasar todos, pero eu creo que o mellor é co que queira ver, que ali non hai ningún secreto tampouco, pero o tema de seguridade e das bolsas e dos bolsos e de todo iso é moi importante, aunque hai que dicir, gracias a Deus, que non houve ningún problema, non houve así ninguna cousa. O cual tamén é moi de resaltar, que tanto no Camiño, xente que rimos das partes, como aquí, como na cidade e tal, a calidad humana dos peregrinos é moi de resaltar. Porque realmente, que houve un accidente ou tal, pero entre 300.000 personas, pois que haxa un caso ou 2, ojalá non haxa ningún, pero tampouco é unha proporción. Non houve percances importantes. Non. Pois, para rematar, Deán, pregúntolle polo Botafumeiro. É verdade que houve aí unha certa polémica porque as entidades que sufragaban de alguma maneira o Botafumeiro nos venres deixaron de asinar ese convenio, a Cámara de Comercio, Turismo e a Asociación de Hostaleiros. Como segue ese problema? Bueno, ese problema foron eles.
Dixeron que xa non tiñan con que pagar, e polo tanto, é claro, a catedral, bueno, xa se lles facía un precio moi módico que non pagaba os gastos que temos. Eu creo que eso xa foi un privilegio e facer un servicio á ciudad. Pero nosotros non podemos cargar con eso. E entonces eles deron de baixa, nosotros, pois, non hai máis. Agora saleu por aí dicindo que habían proposto reunión, non habían proposto, hasta ahora. E, efectivamente, pois, vai haber unha reunión, pero, eu non sei, vas a encontrar coa sorpresa que nosotros non, a catedral non ten fondos, porque nos ten para outras cousas, para poder poñerlles o precio que lles había posto, en absoluto. Teñen que pagar como pagan os demais. Que eran como uns 4.000 euros, máis ou menos. Bueno, eu creo que eran 260. Cando se cobraba 400 ou 450 a unha peregrinación normal, a eles era unha cantidad que non chega a pagar os tiraboleiros. Entón, eu creo que sí, ver de poder axudar a nación, pero a catedral non pode cargar cunha cantidad desas. E sentímolo moito, pero non somente o viernes ou non o domingo, se non hai quen axude, pois non. Entón, eso está nas maus deles. Eu ben comprendo que, ao mellor, pois, según dixeron algúns deles que non tiñan medios, todo eso eu comprendo, pero o que non pode a catedral neste momento, que estamos en obras, con unha serie de cousas, continuamente cando non unha cousa é outra, eu digo a verdad que cando me traen ali para firmar as cousas, parece que, menos mal que non serei eu sucedáneo, se non digo aquí, madre mía, porque quedas un... Todos son gastos. Todos son gastos, sí. Pero bueno, esperemos que pro 21 esteña xa rematada a obra, entón é unha cousa diferente. Bueno, pois imos ver como queda a cousa e recordamos agora, antes de rematar precisamente, que hai unha campaña en marcha de Amigos da Catedral para que a xente tamén poida facer colaboracións se quere axudar á conservación e ao mantemento do noso templo. Na páxina web poden informarse de como facer esas aportacións. Recordámoslo, xa que estamos a falar de temas económicos. Nada, Deán, agradecerlle unha vez máis que estivera con nós aquí. A ti, Silvia, moi ben. Que non teño moito tempo a televisión, pero sí, miro porque é unha maneira de estar en contacto coa cidade e con todo. E sempre son cousas interesantes, e xente que aporta cousas máis da vida que a min. Bueno, pois sempre nos alegramos de telo aquí porque precisamente sabemos que nos ve moito o Deán. Así que ata a próxima. Graciñas. A ti, moi ben. E a vostedes tamén, graciñas por acompañarnos. Unha vez máis aquí no Preguntoiro, volvemos na semana que ven con máis entrevistas.